das macrocárceres en territorio galego no programa que o Comité desenvolverá na súa próxima visita ao Estado español prevista para este mesmo ano. Acompañando a súa solicitude, Esculca enviou ao Comité Europeo para a Prevención da Tortura un relatorio sobre a situación que se vive de malos tratos e tortura no interior da cárcere e que foron obxeto de denuncia perante os xulgados. O relatorio acredita a difícil vía de investigación das denuncias de tortura e malos tratos polos órganos jurisdicionais competentes. Subliña tamén que a Valedoría do Pobo nunca procedeu a averiguar o fundamento dos feitos denunciados, nin examinado individualmente cada caso, nin abrindo unha investigación máis ampla para determinar o que acontece no penal. Esculca constatou a total ausencia de actividades de tratamento no módulo 15, así como a falta de seguimento da saúde, tanto física como mental das persoas internas. Dende o 4 de novembro, cando se produciu o incendio dos colchóns no módulo 15, a represión recrudeceuse. Así, o mesmo día 4 de novembro, e pese a que algúns internos presentaban síntomas de intoxicación por inhalación de fume, os funcionarios do servicio denegáronlle atención médica. No módulo 15 non hai ningún tipo de actividade programada, a pesar de que o programa individualizado de tratamento só recolle como liñas tratamentais normalización da conducta e ocupación positiva do tempo en prisión. Durante a noite realízanse recontos nos que lles obrigan a poñerse en pé na cela. Este reconto ás veces repítese hasta 3 veces nunha noite. Esta situación, dende o punto de vista da tutela de dereitos fundamentais, atenta contra a dignidade e a vida e a integridade física. Atenta contra o carácter rehabilitador da pena. Persoas presas en réximen pechado que pasan 21 horas diarias na cela sin ningún tipo de programación de actividades o que supón unha situación de execución da pena contrario ao principio de humanidade das mesmas. É un tratamento das penas de prisión que se exacerba e se recarga con torturas físicas e psicolóxicas que nada teñen que ver co papel que deberían de ter as institucións penitenciarias. Estas actuacións converten os cárceres que deberían ser centros de inserción en centros de vinganza, humillación e degradación persoal. Non se pode tratar as persoas internas en institucións penitenciarias peor que as ratas, con unha mala alimentación, negándolles medicación, negándolles a relación persoal. Os seres humanos son seres sociais. Non se pode ter a unha persona 21 horas aillada do mundo. Eso é tortura. E en Galiza estánse dando torturas, xa denunciadas en varias ocasións por este grupo. Pero tamén poderíamos falar non só da cárcel de Teixeiro, tamén do cárcel de Alhama. En marzo de 2015, no módulo 14 de primeiro grado do centro penitenciario de Alhama, apareceu aforcado o preso Borja. Participaba activamente na campaña Cárcere igual a tortura, polo que foi trasladado en varias ocasión. Segundo indican as persoas achegadas, a Borja, a versión oficial do aforcamento non se corresponde coa boa autoestima do preso, polo que descargan a posibilidade de suicidio. En abril de 2015, en Alhama, tamén morreu, supostamente tamén, nun suicidio por aforcamento, Eugenio, pero a súa familia tamén mante sospeitas de que non fora realmente un suicidio. E tamén, en abril de 2015, un interno da cárcel de Alhama remataba 24 días en folga de fame tras o seu ingreso no hospital de Pontevedra por risco de morte. O interno, J. Guecé, denunciou a ineficiencia e a ineficacia sanitaria na cadea, a arbitrariedade á hora de quitar permisos e as coaccións e malos tratos que sufre a poboación reclusa. Todos os grupos parlamentares da oposición solicitamos en reiteradas ocasións a institucións penitenciarias o acceso a diversos centros penitenciarios situados en territorio galego, así como a comunicación con algunha das persoas internadas nos mesmos. A pesar da nosa condición de representantes do pobo galego, sempre foi denegada a visita a institución penitenciaria, así como o contacto solicitado coas persoas internas.
Entre os argumentos esgrimidos por institucións penitenciarias para sustentar a prohibición de visitar as cárceles galegas os deputados e deputadas desta Cámara que así o solicitaban, figuraba que estes centros xa son visitados por deputadas e deputados do Congreso e senadores, como así, cando así o solicitaban. Sen embargo, os propios deputados e deputadas do Congreso afirman que a eles tamén se lles denega o acceso ás cárceles con argumentos parecidos. Interior aduce que Galiza non ten transferidas as competencias en materia penitenciaria, polo que os membros das cámaras autonómicas carecen de prerrogativas para fiscalizar unha actividade estatal. Por análogo motivo, afirma que as valedorías do povo das comunidades autónomas carecen de facultade. O que é increíble en que ante esta declaración de institucións penitenciarias, a Xunta de Galiza permanecera impasible. E está dicindo que o que ocurre en territorio galego, o que afecta a vida das persoas que están en territorio galego, o que afecta aos dereitos fundamentais, aos dereitos humanos das persoas que viven en territorio galego, sexa libres ou dentro de institucións penitenciarias, a Xunta non ten nada que facer. E a Xunta acepta. Non ten problema en aceptar vos que, eu o dixe máis dunha vez, a sensación que dá que vostedes non queren gobernar, só queren xestionar o que gobernan en Madrid. Son auténticos xestores, pero dende logo non son gobernantes. No pleno do 7-8 de maio de 2015, esta Cámara aprobou por unanimidade reclamar do Goberno do Estado traspaso de competencias en saúde nos centros penitenciarios ubicados en Galiza nunha iniciativa presentada polo Grupo Mixto. Pero a Xunta nada fixo, e o vemos agora en relación aos enfermos de hepatitis C que siguen pelexeando co Goberno do Estado, quen ten que facerse cargo deses pacientes. Unha auténtica hipocresía, unha votación de hipócrita, unha propagandística que non levou a ningún lado e que as persoas presas en Galiza siguen padecendo ese abandono da institución galega, pero tamén do Estado. Así o pasado venres podíamos ler na prensa que varias asociacións denunciaban malos tratos e torturas nas prisións galegas, en especial en Alhama e Teixeiro, exixen unha quenda de oficio penitenciario para combater a impunidade con que se vulneran os dereitos fundamentais á poboación reclusa. Representantes de Escursa e Abogados Novos de Vigo refiren ademais mortes en extrañas circunstancias que institucións penitenciarias achaca suicidios ou califica de accidentais e as dificultades para poder investigar dende fora. Así, por exemplo, a defensa da persoa reclusa non ten acceso ás copias das grabacións das cámaras instaladas nos módulos de illamento, ou casos nos que as direccións das prisións poñen trabas para que os abogados podan reunirse con seus clientes. Denuncian tamén deficiencias na calefacción, na comida e na asistencia sanitaria dentro dos cárceres galegos, así como a sobrepoboación dos centros que deriva na dilación das resolucións de revisión de grao con atraso de ata un ano, convertíndose en auténticas cadenas perpetuas, penas que se van sumando e que se van dilatando a revisión da pena. En 10 anos teñense presentado 20 denuncias por malos tratos en prisións galegas, todas elas arquivadas, e só nun caso o xuíz chamou a declarar o personal funcionario implicado. Ante estas prohibicións sufridas, tamén por membros de organizacións internacionais e incluso do Comité para a Prevención da Tortura do Consello de Europa, podemos afirmar que o Goberno de Estado ten un grave problema de transparencia en relación aos centros penitenciarios de retención e de detención que fan sospeitar o peor. Entendendo que este proceder por parte das institucións penitenciarias vulnera tantos dereitos das persoas internadas en institucións penitenciarias como os dereitos que nos amparan as deputadas e deputados desta Cámara, instamos a Xunta a que exixa do Goberno que abandone esta actitude oscurantista a falta de transparencia e traslade a institucións penitenciarias a obriga de facilitar o acceso dos deputados e deputadas desta Cámara tanto ás institucións como ás persoas internas na mesma. Non pode ser que cando dende esta Cámara, e a min pasoume persoalmente, se solicita visita ao cárcere, denégase, se solicita entrevista con un interno, denégase, di que é o interno que ten que pedilo, o interno procede a pedir esa entrevista conmigo
institucións penitenciarias o traslado a Zamora. Eso é tortura e eso, dende logo, non pode estar avalado por esta Cámara. Polo tanto, espero que o Partido Popular esta vez vote a favor, pero que se sea para cumplir, non se sea como sempre, para quedar ben nun ano electoral. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Paz.